Ahora, vale, venga, gracias. Susana, ¿escuchas? Ok. Sí, sí. Bueno, boas noites a todos. Empezamos co pleno ordinario do día 31 de xullo de 2024. Entón, o primeiro punto da orden do día é a aprobación se procede data da sesión anterior, que é do 26 de xuño de 2024. Algo cuestión para ata? Pasamos a votar. Votos a favor? Pois aprobase por unanimidade. Pasamos ao segundo punto, que a aprobación se procede do Postplus adicional 2/2024, segunda fase, Plan Único de Concellos. Dictame da Comisión Informativa de Urbanismo e Plans do día 29 de xullo de 2024. Visto que o pleno sesión ordinaria celebrado o día 24 de xaneiro de 2024 acordou participar no Plan de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos e incluir no plan complementario os seguintes investimentos: ampliación e abastecemento a San Miguel de Sarandón, con un orzamento de 176.072,70, subvencionable solo 145.514,63. E ampliación da rede de abastecemento a Picón, Vilanova, o orzamento 79.547,46. E subvencionable 65.741,70, que fan un total de 255.620,16 e subvencionable 211.256,33. Visto que o Pleno da Diputación, con data 31 de maio, aprobou o citado plan no marco das súas bases reguladoras aprobadas polo Pleno en sesión realizado o 24 de novembro de 2023, modificadas por acordo plenario de data 31 de maio, para incorporar a base 13, que regula o adicional 2/2024, e a base 14, que regula o costo adicional 3/2024. O importe da achega provincial asignada a este Concello ascende a cantidade de 317.260,95 euros, distribuídos do seguinte xeito: maior achega provincial para investimentos 136.304,98, gasto corrente máximo 180.955,97, que fan un total de 317.260,95. Visto que por resolución da Alcaldía número 404, de data 20 de junio, acordouse participar na primeira fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, POS máis adicional 2/2024, cuxas bases se aceptaron na súa totalidade, confirmando a aplicación da maior achega provincial asignada ao financiamento dos investimentos financieramente sostibles que xa se tiñan incluídos no plan complementario ao POS máis 2024. A ampliación e abastecemento a San Miguel de Sarandón e a ampliación da rede de abastecemento a Picón, Vilanova.
A maior achega provincial asignada ao Concello foron 317.260,95 e a usada na primeira fase 211.256,33, quedando para a segunda fase 106.004,62. De acordo coas bases reguladoras deste plan, proponse, primeiro, participar na segunda fase do plan, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos obxectos que se indican a continuación. Gastos correntes. Achega provincial aplicada ao financiamento de gastos correntes devengados no 2024, distintos dos solicitados de ser o caso no POS máis 2024 base. Segundo, declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ningunha subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan. Terceiro, autorizar a Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesourería da Seguridade Social, nas que se acredita que o Concello está ao corrente das súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. E cuarto, facultar expresamente á Alcaldía para todo o relacionado coa tramitación e xestión do presente acorde e o correspondente expediente. A Comisión Informativa de Urbanismo e Plans, coas abstencións do BNG e do PSDG-PSOE, informa favorablemente a citada proposta. Alguna cuestión? Sí, bueno, nós queríamos indicar que, bueno, desta volta, aínda que normalmente votamos en contra e ímonos a abster, creemos que habría que facer unha planificación mellor, porque a verdade é que isto de non ter planificado e que cada ano aparezca así un pouco de repente o que se vai a facer no POS é un pouco, bueno, na liña do que se está facendo, pero nós sempre solicitamos unha maior planificación. E despois tamén quería solicitar que, se a partir do próximo ano, que os gastos correntes nos envíen un informe desglosado, ben desglosado exactamente para que vai ese gasto corrente, ou non se sabe exactamente para que vai ser. Sí, que eu saiba, sigue aparecendo rosados, cando se mandan as fichas para lá. Sí, sí, aparecen de rosados, sí. Sí, sí, aparecen de rosados, Pero son... Yolanda, de todas maneras, se preguntas a técnica económica, xa cho di, non ten problema. Vale. Pero sí que vai desglosado. Aquí o que vexo desglosado é alumeado público, bens e servizos correntes, e mantemento dos accesos aos núcleos de poboación, persoal directamente adscrito e bens e servizos correntes. Claro, pero eu quería saber que para que eses bens e servizos correntes exactamente. Eso vai relacionado cas partidas orzamentarias. Vai vinculado a unha partida orzamentaria e un gasto que asume, o sea, que considera subvencionable a Diputación. Non, pero tampouco sabes, o que ti sabes é a cantidad máxima que podes subvencionar nese aspecto, non? Pero non, depois ti, eso vale depois na hora de justificación, a mellor sí que máis fácil que o podes ver, non? Cando se manda a justificación dese gasto corrente. Pero aí non hai ningún problema que o podes consultar con a técnica económica, non ten ninguna esta historia. Nada. Pois pasamos a votar. Votos a favor, votos en contra e abstencións. Pois apróbase con 8 votos a favor do PP e 5 abstencións, 3 do BNG e 2 do PSDG-PSOE. Pasamos ao terceiro punto da orde do día, que é a aprobación inicial se procede na derogación do regulamento de réxime interno da Escola Infantil Municipal e da aplicación das normas de funcionamento da Escola Infantil Municipal.
Ditame de Comisión Informativa de Economía Especial de Contas do día 29 de xullo de 2024. O Pleno do Concello, sesión ordinaria celebrado o 27 de novembro de 2019, aprobou inicialmente o Regulamento do Réxime Interno da Escola Infantil Municipal, publicado íntegramente no Boletín Oficial da Provincia 179 do 26 de outubro. A Consellería de Política Social e Igualdade, no exercicio da súa competencia exclusiva en materia de asistencia social, ven regulando e sistematizando os distintos tipos de servizos dirixidos á infancia, entre os que se atopan as escolas infantís. Visto o requerimento do Servicio de Inspección da citada Consellería de adaptar as normas de funcionamento da Escola Infantil Municipal á gratuidade da mesma establecida na orden de convocatoria anual das axudas para o funcionamento e fomento da gratuidade da atención educativa de nenos e nenas da Comunidade Autónoma de Galicia en escolas infantís de 0 a 3 anos e puntos de atención á infancia de titularidade municipal, visto que a citada Consellería aprobou un documento marco de normas de funcionamento xa avisado polo Servicio de Inspección, visto que a aplicación de ditas normas ao regulamento existente supón a necesidade de efectuar unha reformulación íntegra de dito documento ao tempo que é oportuno realizar a actualización da regulamentación, resulta preciso derrogar o vixente regulamento e elaborar unhas normas de funcionamento da escola infantil. Visto o informe da Secretaría de Asesoramento Legal Preceptivo, cumpridos os trámites exixidos na legislación vixente, proponse: primeiro, aprobar inicialmente a derrogación do Regulamento de Réxime Interno da Escola Infantil Municipal aprobado polo Pleno do Concello en sesión celebrada o día 27 de novembro de 2019. Segundo, aprobar inicialmente as normas de funcionamento da Escola Infantil Municipal, cuxo texto íntegro se chega como anexo 1. Terceiro, someter o presente acordo á exposición pública coa publicación mediante anuncio no Boletín Oficial da Provincia da Coruña e no tabuleiro de anuncios do Concello, por un prazo de 30 días, durante os cales os interesados poderán examinar o expediente e presentar as reclamacións que estimen oportunas. De non presentarse reclamacións ou suxerencias no citado prazo, considerarase aprobada definitivamente sen necesidade de acordo expreso polo Pleno. Simultaneamente, os textos íntegros das normas estarán a disposición para consulta na página web municipal e na sede electrónica municipal. Terceiro, publicar o acordo definitivo de texto íntegro das citadas normas de funcionamento no Boletín Oficial da Provincia, sen que entre en vigor ata que se leva a cabo dita publicación, de conformidade co disposto no artigo 72 da Lei 7 de 85 de 2 de abril, reguladora das bases do réxime local. A Comisión de Economía Especial de Contas, por unanimidade dos asistentes, informa favorablemente citada proposta. Alguna cuestión? Pasamos a votar. Votos a favor? Pois apróbase por unanimidade. Pasamos ao cuarto punto, que é a aprobación inicial se procede á modificación da ordenanza fiscal número 16, reguladora da taxa pola prestación de servicio na Escola Infantil Municipal. Ditame da Comisión Informativa de Economía Especial de Contas do 29 de xullo de 2024. Vista a necesidade de modificar a ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación do servicio na Escola Infantil Municipal de Vedra, número 16, para adaptar a gratuidade das escolas infantís en Galicia, establecida na orden de convocatoria anual de axudas para o funcionamento e fomento da gratuidade da atención educativa de nenos e nenas da Comunidade Autónoma de Galicia en escolas infantís 03 e puntos de atención á infancia de titularidade municipal, o 100% de atención educativa e matrícula. Na convocatoria de axudas para o exercicio 2022 e 2023 establecíase que as axudas pola aplicación da bonificación do 100% do prezo da matrícula consistirán no equivalente ao recollido na correspondente ordenanza fiscal, sen que en ningún caso poida superar os 100 euros. A modificación proposta afecta o artigo 5, cota tributaria, se ben debido a que se están a tramitar unhas normas de funcionamento novas da Escola Infantil Municipal, tamén se modifica a redacción do artigo 2 e do 6.2. Visto o informe de Secretaría de Asesoramento Legal, o informe de intervención que contén o estudo técnico-económico de acordo co disposto no artigo 25 do Real Decreto Legislativo do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais,
A vista da documentación que obra no expediente e cumpridos os trámites exixidos na legislación vixente, proponse: primeiro, aprobar inicialmente a modificación da ordenanza fiscal número 16, reguladora da taxa pola prestación dos servicios na Escola Infantil Municipal, de acordo coa redacción que se chega como anexo 2. Segundo, someter a dita modificación da ordenanza fiscal a exposición pública mediante anuncio no Boletín Oficial da Provincia da Coruña por 30 días, durante os cales os interesados poderán examinar o expediente e presentar as reclamacións que estimen oportunas. O texto íntegro da modificación da ordenanza aprobada con carácter provisional estará a disposición para a súa consulta na páxina web municipal e na sede electrónica municipal. Finalizado o período de exposición pública, adotarase o acordo definitivo que proceda, resolvendo as reclamacións que se tiveran presentado e aprobando a redacción definitiva da modificación a que se refira o acordo provisional. No caso de non terse presentado reclamacións, entenderase definitivamente adoptado o acordo, ata entón provisional, sen necesidade de acordo plenario. Terceiro, publicar o acordo definitivo e o texto íntegro das modificacións da ordenanza fiscal no Boletín Oficial da Provincia sen que entre en vigor até que se leva a cabo dita publicación, de conformidade co disposto no artigo 17.4 do Real Decreto Legislativo do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, permanecendo en vigor ata a súa modificación ou derogación expresa. A Comisión de Economía Especial de Contas informa favorablemente a citada proposta por unanimidade dos asistentes. Alguna cuestión en relación a isto? Nada. Pasamos a votar. Votos a favor? Pois apróbase por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, que o quinto, acordo se procede sobre designación dos festivos locais para o exercicio 2025. Ditame da Comisión Informativa de Economía Especial de Contas do 29 de xullo de 2024. De cara á elaboración do calendario laboral para o ano 2025 e de acordo co establecido nos artigos 37.2 do Real Decreto Legislativo 2/2015 do 23 de outubro, polo que se aproba o texto refundido da Lei do Estatuto dos Traballadores e no 46 do Real Decreto 2001 do 83 do 28 de xullo sobre regulación da xornada de traballo, xornadas especiais e descanso, proponse: primeiro, designar como festas de carácter retribuído non recuperable no termo municipal para o ano 2025, Día do Patio, 22 de setembro, e Santa Baia, o 10 de decembro. Segundo, dar traslado do presente acordo á Xefatura Territorial da Consellería de Emprego, Comercio e Emigración. A Comisión de Economía Especial de Contas, que voto en contra do BNG, informa favorablemente a citada proposta. Alguna cuestión? Nos, é unha tradición xa. Nos solicitamos que se, dúas posibilidades. Ou ben a ascensión e o entroido. O entroido, porque é a festa que nos diferencia do resto da humanidade prácticamente, e é a festa máis nosa, aunque se estea perdendo. E a ascensión porque é a festa que colle todo o mundo. Entón, eu xa sei que, mentras que vostede seña alcalde, o patio vai estar aí, porque xa o dixo vostede. Eu creo que, se vostede non vai moito pola taberna, debería de cambiar, o que dicir, total. Non é necesario ser tan viril en estas cousas, que se pode cambiar. Non sei se sabe que, ao final, outro día, falando con algunos empresarios, tiñamos unha historia, estábamos falando, e había varios empresarios de Vedra, incluídos os de Santa Cruz, moitos traballan no patio e collen ascensión. Moitos, se non o sabe, que imagino que saberá, porque de Santa Cruz, pois o mellor era o momento de cambiarlo. E se ve que é imprescindible que os festivos municipais, señan de tradición religiosa ou como fora vedresa, pois rote as dúas festas entre as parroquias. Non se fai ningún favor dicindo desa maneira que mentres que vostede seña alcalde o patio non deixa de ser festivo municipal. De verdad que non se fai. Non sei se lle darán moitos votos en Santa Cruz máis do que ten, pero no resto o mellor non lle senta nada ben, pero nada ben, Entón, cambio, faga o favor, sea sensato, ou ben ascensión en entroido, ou ben rote as festas entre as parroquias, que é o razonable. Ou é que os de Santa Cruz teñen un halo especial.
solo un par de matices. Primeiro, obviamente, estas discusións xa son tradicionales como os días festivos. Entonces, non nos vamos a reiterar. Pero sí matizo das cousas. Me recordo que usted está poñendo na miña boca cousas que creo que realmente non dixen ao longo de todo este tempo, pero, bueno, aí están as actas para velo. Pero sí, eu recordo que, cando eu entrei daqui como concelleiro, na oposición, xa Santa Baia e o Patio eran festivos. É dicir, non nos puxen eu, É dicir, non nos puxo nin Carlos do PP, nin Carlos de Santa Cruz, nin este equipo. O sea, xa estaban aí desde fai moitos anos. Nós único que tomamos a decisión política é de que respetando todas as opinións, obviamente, porque todas son, neste caso, este é un tema debatible como o seleccionador de fútbol. Entonces, a nosa idea, e sempre fomos claro, que nós íbamos a manter sempre a Santa Baia e o Patio. Con dos matices, obviamente, a Santa Baia, cando coincide en fin de semana, que a veces coincide en fin de semana, ese poñemos na ascensión, e con outro matiz, que tamén o temos dito públicamente, que a Santa Baia, que é a patrona e que é o festivo da parroquia de Vedra, obviamente aquí hai outra festa moi importante, que son os Dolores de Vedra, que, olha, se os veciños da parroquia de Vedra pois queren plantexar un cambio nesse aspecto, pois obviamente podes estudiar, pero que algo que ten que partir dos veciños, logo non vai a ser este alcalde o que vai a plantear, non? Pero, bueno, isto é o que sempre dicimos, tanto vostede como eu, levamos 13 anos dicindo o mismo, e, bueno, os veciños xa esperan tamén cales son os nosos argumentos, as nosas respostas e as nosas decisións, non? Entonces, bueno, pasamos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Pois apróbase con 10 votos a favor, 8 do PP e 2 do PSG e PSOE, e 3 votos en contra do BNG. Pasamos ao sexto punto, que é contestación ás preguntas formuladas en plenos anteriores. Bueno, ainda que non aparecían robos e preguntas, hai un dato que soltache da outra vez que todavía non, en relación a plantación de viñedos en Illobre, en relación a que se revisara o informe de impacto ambiental e se foi cortado iso, e se non fose así, que o Concello formula a denuncia, bueno, realmente todavía non fixemos, non nos revisamos. Entón, contestareiche no seguinte pleno eso. E despois aparecen robos e preguntas. Unha primeira, que falabas a espera da reunión da mesa de seguimento da residencia de Centro do Día. Bueno, esa foi celebrada, como xa sabes, o pasado martes 23 de xuño, e onde participaron os dous alcaldes dos concellos. E a segunda, máis ben, é unha opinión que obviamente non comparto. De Yolanda pregunta, era sobre a paredadora municipal. Bien, despois Yolanda, primeiro preguntabas cando se vai rematar a obra da Escola de San Mede, porque van xa 2 legislaturas. Bueno, se non se iniciou, vai se iniciar pronto xa o proceso de adxudicación desa última fase, para poder poñela en funcionamento, de acordo? Despois a casa requira despois máis historias, como cambio de tellado, pero que esa última fase para poñela en funcionamento, en principio temos que tela rematada e justificada antes do final de ano, deste ano, de acordo? Bien, despois solicitaba un rogo que tomamos nota en relación ao tema do Día do Orgullo LGTBI. Este ano as bandeiras estiveron a máis bastante tempo aí postas aí fora. En terceiro lugar, preguntaba se no período de verán vai haber na aula semicursos. Bueno, en principio non, xa retomaránse a partir de septiembre, xa se anunciarán. Na cuarta preguntaba se hai algún plan establecido no caso de que queden nenos fora da escola infantil municipal. Bueno, por hora non quedou nenos fora, por tanto, por hora non temos planificado ou non temos pensado ningún plan. Repito, ahora mismo, a día de hoxe, non hai ningún neno que dará fora.
De veras estamos falando, Despois, na quinta preguntabas como están as execucións dos pos 2021, 2022 ou 2023. Bueno, o sea, no pos 2021, a obra que era a ampliación da rede de sumidoros en Quintáns, en San Xulián, esa está rematada no mes de decembro de 2022. Despois había 2 obras máis no pos adicional do 2021, unha que era saneamento en Santa Cruz, que é na zona de Albela. Aí o contrato formalizouse en xullo de 2022, pero houve que facer un modificado por un problema que surgiu na obra, pero esa obra realmente está a día de hoxe rematada, só falta a última certificación por importe de 3.000... Como? Presentar noxe. Co cal, bueno, esa obra tamén xa está rematada. En canto a mellora dos camiños de Reboredos ao Castro Grel e outros, bueno, pois está rematada a xuño deste ano 2024. Aquí tamén recordamos que aí houve que tramitar un modificado que levou o seu tempo. Despois formalizouse o contrato en setembro do ano 2023, empezaron a facer as obras, pero depois co inverno tuveron que paralizar hasta que co tempo tuveron que retomar as obras. Pero, bueno, tamén está rematada. No Postplus 2022, que é a obra de saneamento en Bazar, está rematada a febreiro deste ano 2024, e no Postplus adicional 2022, a obra de abastecemento a Viño Grande e Trove, esa está rematada de abril deste ano, e logo a pavimentación de pistas en San Xián e Llobres, Amed e outros, que tamén está rematada a setembro do ano 2023. Por tanto, do Postplus 21 e 22, están todas as obras rematadas. E no Postplus 23, aquí temos a reforma de Camiños en Teso, Casaraville, Pumariño. Aquí, bueno, foi tortuosa a tramitación da autorización con Adif, que chegou en abril deste ano, e unha vez que chegou, tuvemos que solicitar, porque unha autorización que caducara, que era de fomento, a demarcación de carreteras, e hubo que solicitar a prórroga. En principio, que pensamos que está resolto nas próximas semanas, co cal vamos a intentar poder adjudicar e executar esta obra antes do inverno, pois non volvemos ao mesmo, o sea, son obras de asfaltado que non se poden executar no inverno, non? Pero, bueno, de logo vamos a intentar que se poda facer antes de rematar o ano. E, en canto a outra, que era a obra de saneamento en Fontao, bueno, pois, previamente no pleno da Diputación do mes de xuño xa quedou aprobada a modificación, co cal só ten que rematar a obra a empresa, que imagino que ahora, despois de agosto, que rematarán a obra e quedará finiquitada. De acordo. Bien. E facías unha sexta pregunta, como vai a limpieza de cunetas do Concello neste momento? Bueno, eu creo que, a pesar dese retraso que por diversas causas tuvemos este ano, eu creo que se avanzou bastante e que se foi recuperando moito dese retraso que tiñamos. E despois Begoña tiña unha pregunta que rogaba que se estudiara, bueno, un rogo, pero que che contesto, que se estudiara a posibilidade de solicitar a subvención con boca habitualmente política social por ter unha unidade de atención temperá en Vedra. Bien. Teño notas para que non se olviden as ideas todas. Este é un tema que realmente sí que levamos un tempo estudiando. Non é unha cuestión, aparte que agradezco que fixeras o rogo a pregunta, pero sí que levamos un tempo estudiando. Incluso temos falado, xa fai meses, con entidades que están a cargo de unidades de temperá, pero tamén adianto que nesta convocatoria todavía non vamos a acudir. Primeiro porque existe unha primeira gran dificultad, que obviamente que nos afecta, mentre non teñamos cerrado eso, non excusamos a acudir a esas convocatorias, que para concellos como noso temos que ser varios, 2, 3 mínimo, para que nos poidan otorgar, se ten que ser unha actuación, como digo, en 2 ou 3 concellos mínimo, e esa é unha dificultad que temos que ir vencendo. Porque pode ter moito interés, pero hai outros concellos que mellor non teñen tanto interés, non? Entón, se nos poñemos de acordo, é imposible levála adiante. Segundo, tamén é un tema que estamos estudiando e conocendo cal é a realidade e a necesidade concreta dos nosos concellos, en este caso
no caso de Vedra, porque é curioso, e además que neso estamos, que vas descubrindo que, habendo necesidade debaixo de 6 anos, que é onde actúa esta unidade de atención temprana, resulta que a través social me comenta que ahora mismo onde tengo máis problema precisamente é de 6 anos para arriba. Ainda tengo problemas de 6 anos para abaixo que, por retraso de diagnósticos, etc., temos problemas nos de 6 anos para arriba. No, efectivamente. Entonces, con que estamos traballando? Estamos traballando ahora mismo que a idea, incluso nos orzamentos había quedado unha pequena partida deste ano 2024, de querer empezar a facer algún tipo de asistencia, algún tipo de actividade relacionada con entidades que traballan isto, relacionada cas unidades de atención temprana, pero sin montala todavía, ven con fondos propios, ven con financiación, outro tipo de financiación que podemos buscar para isto, e con eso ir definindo que realidades temos, que necesidades temos, que concellos se poden unir para, no fondo, si, pois a mellor en 1 ou 2 anos, si poder xa afrontar, pois acudir con unha certa garantía, solicitar unha unidade de atención temprana. Porque tamén somos como isto, se subvenciona un montón de gasto, pero hasta que non te subvenciona, logo que generaches un servicio que logo tens que volver a asumir ti unha parte importante do gasto. Entón, como sí que é certo que hai esa problemática e unha certa necesidade, digamos que os pasos van a ser, repito, a idea era incluso este ano poder empezar xa a dar algo dun servicio que pode dar algún especialista nun servicio de atención temprana, pero ben, con financiación de outro tipo que podamos soltar, incluso con fondos propios para ir generando, vendo cal é a necesidade, como nos podemos mover, que concellos se podrían integrar e ir preparando, pero máis polo que falei con esta xente que sei que isto non é tan fácil poñela así en marcha de un día para outro, non? Pero, bueno, a idea é empezar a facer algo xa este ano, sin acudir a subvención. De acordo? Bueno, e dito eso, pasamos a este punto que é rogos e preguntas. Por certo, perdón, que me daba un dato que tamén estamos traballando, que parte das problemáticas que existen agora en rapaces pequenos, sí que é certo que nos transmitiron dos servicios sociales que se están cubrindo con libranzas específicas, dar cartos para que se poida atender a esos rapaces, que ademais, como non teñen en conta nin a capacidade económica, nin o grado, pois realmente van chegando prácticamente a todos. Entón, tamén como se vai parcheando unha situación para. Pero, bueno, a idea é poder avanzar na atención a ese rapaz. Bueno, o primeiro é unha denuncia. Estamos un pouco aburridos do greenwashing que están facendo da Consellería en relación ao Ulla. Temos o río Ulla, prácticamente un dos ríos máis contaminantes, van a abrir a mina de Touro, van desesperadamente, parece que lles vai a vida na celulosa de Altri, salen vostedes de vez en cuando, eu creo que un pouco facendo o circo, o xera unha escola de pesca en Sucira para nenos. Estamos, de verdade, solicitámoslle que non volvan a participar dende Vedra en este tipo de circos. Máis que nada porque se consiguen Altri, que van facer? Van pechar esta escola o día seguinte ou van facer? Temos... Bueno, será para o verán, seguramente. Os veranos pecharán Altri, entón. É dicir, é unha solicitude, non participen máis en este tipo de circos. En relación á reunión que tivemos o 23 de xullo sobre o centro de día e a mini residencia. Realmente o que deberíamos de facer ahora mismo era solicitar a dimisión do alcalde, sin máis. Non deberíamos de facer nada menor. Vostedes se fartaron de prometer, xa tiñan o Concello arruinado, e non era necesario chegar a isto, é dicir, vostedes xa sabían que tiñan o Concello, vanlles votar igual, é dicir, non era necesario que prometeran o que sabían que era imposible que iban a cumplir.
O que non é normal é que vostedes encarguen un proxecto que teña un orzamento de 2,5 millóns de euros e que outro día, despois de 4 anos, nos leven a unha reunión na que nos digan, e, bueno, eu quedei absolutamente anonadado. É dicir, que ahora sí que era importante facer o centro de día porque había familias afines a vostede que lle estaban solicitando eso e que lle estaban apretando. Vamos a ver, e durante 4 anos o resto dos veciños non necesitaban eso. É dicir, cando un veciño ten que mandar o seu abuelo a Touro ou a calquer outro sitio, non era necesario o centro de día. É agora imprescindible porque hai familias amigas que lle están solicitando. Creen vostedes que eso é normal? Eso é o primeiro que xa solamente por eso, solo por esa frase, merecía que lle pedíramos que dimitira, sin máis. O que vostedes nos recoñezan en unha reunión con outro alcalde, que ten o Concello arruinado e que non hai cartos para pagar isto, o sea, que ten que renunciar a 1,5 millóns teórico de subvención, que xa non sei se era unha farol ou era certo, porque non teñen 500.000 euros para realizalo, e que entonces vostedes, en sustitución dun proxecto en condicións, que foi o que prometeron, o que nos propoñen, é unha especie de amaño dunha nave que hai en San Fins a golpe de 600.000 euros, obviamente, se lles van a dar, se vostedes teñen que pagar, se lles van a dar o 80%, pois vostedes pagan 60.000 euros e porque son 60.000 euros. A mí me parece e para 30 plazas, 15 para Vedra e 15 para Boqueixón, e esas 15 que son para os seus amigos, algo así, porque o resto non importamos, parece que non importamos. Pero vostede está collendo, cargándose un proxecto de 2,5 millóns de euros e propoñéndonos unha porquería onde xa non hai mini residencia e onde hai 15 plazas para Vedra, onde antes había 60 para repartir entre Vedra e Boqueixón. Non sei se é consciente da proposta que está facendo, de verdade. E máis do que supón eso despois do que vostedes prometeron parroquia por parroquia. Parroquia por parroquia. Simplemente eso. Se vostede ve que non é capaz de cumprir as promesas electorais, xa o fixo co Peixón, dimita, non hai ningún problema. E se non o prometa, que lle van votar igual. Non o prometa. Esa é a primeira. A segunda, queremos revisar o plan director de estradas, que teóricamente costou 60.000 euros e está orzamentado dende fai ni se sabe canto tempo. Interesábamos de unha vez mirarlo, porque de feito, este plan director de estradas, a función que tiña era poder invertir nos postos que hoxe falamos. Teño por aquí algunha outra cousa máis. Mire, solamente, e termino, solamente para quen lle interese, é unha reflexión en alto. Hai unha serie de organismos que teñen caixas de correos de comunicación antifraude. Está o Ministerio de Traballo e Economía Social, e que ten unha caixa de correos de comunicación antifraude para fondos de Unión Europea Next Generation e para a loita contra o fraude, conflito de intereses, corrupción e dobre financiamento. A Oficina Europea de Loita contra o Fraude, a OLAF, que se dedica a investigar precisamente casos de financiamento incorrecto da Unión Europea, a Fiscalía Europea, o Defensor do Pobo Europeo, o Tribunal de Contas Europeo e o Sistema de Alerta Temprana de OEDES. Deixo aí, simplemente como curiosidade, que os saiban. Vale, simplemente é unha pregunta. Que pasou co patio da ludoteca? Porque agora mesmo só hai uns columpios. Se van a poñer algún outro xogo máis ou se o van a deixar así para todo o branco? Nos, simplemente, en referencia á reunión do outro día, eu a verdade é que sí que quedei sorprendida, porque me chocou moito ter que ir a unha reunión a Boqueixón para decir que Vedra non vai facer a mini residencia ao centro de día porque non ten cartos. Cando, hasta agora, todo o que se comentaba que non se facía porque o alcalde de Boqueixón non estaba interesado. Que non había cartos, sabíamoslo fai un ano e pico. Entonces, igual era moito mellor non o prometer que agora ter que decir diante do outro concello que non temos cartos. Sí que nos gustaría, cando estea preparado o proxecto do novo centro de día, que nos lo compartan, e tamén, como aportación, esperamos que desde o Concello de Vedra se valoren o valor da obra que temos feita. Porque nos, neste momento, temos un edificio feito, en mellores, en peores condicións, pero que sí que valeu uns cartos. Entonces,
se eu non se entendín ben, que igual estou equivocada e non entendín ben. Eu outro día na reunión entendín que se vai a facer un proxecto con unha financiación X, cando estea rematada, 600.000, 1.000.000 de euros, bueno, o que sexa, que se vai a buscar a financiación para ese proxecto, que se consigue o 100%, pois moi ben, se non se consigue o 100%, o que se comentaba un 80-20, pois que o resto que se pagaría entre Verda e Vocation. E Verda xa ten unha aportación inicial feita nesas obras. Entonces, nos pedimos que se faga unha valoración deso, porque non é o mesmo invertir nalgo que xa está feito que se tivera que facer o proxecto de novo. Un par de cousas, bueno. Nada, solicitar como van os 2 millóns de euros que solicitaron para vías peoniles do Next Generation. Logo, hai un tema que nos lo pediron conxuntamente o PSOE e o Bloque dende a asociación da Comisión de Festas das Dores. Necesitamos desesperadamente auga no San Quietán. Pero desesperadamente que temos un problema, temos que tirar unha mangueira de gas, canto serán 200 metros dunha casa particular, antes era viña dende outra casa particular, e es que non temos auga no San Quietán. E necesítase en ese campo da cesta ter unha cometida de auga. E non é unha cuestión nosa, nin é unha cuestión do PSOE, viñeron a nos a Comisión de Festas, que por favor que lle poñades auga na... Eu creo que lo entregaron, en un escrito, e nos pediron que dixéramos en plano. Nada máis. Bien, bueno, pois, oye, boas noites a todos e boas vacacións, se as tedes. Vemos en setiembre. Ou nas festas. Adiós.